Hoxe imos ao miolo da inteligencia artificial. Que é realmente e como funciona? Pois un exemplo tan cotidián como este é perfecto para entendelo. Vexamos como. Este aspirador é o que se coñece como un axente intelixente. Observa, decide e actúa. O seu ciclo é sinxelo, percibe o carto cos seus sensores, decide unha ruta e actúa. No fondo, este proceso o que fai é imitar a intelixencia natural dos seres vivos. E esa é a esencia da IA, crear máquinas que simulen un comportamento inteligente. Aínda que pareza moi de agora, a idea de máquinas intelixentes vén de hai moito tempo. Dende o test de Turing ata a IA que levamos no peto, a evolución foi increíble. Pero, de que tipo de intelixencia estamos a falar exactamente? Hai que facer unha distinción clave. Básicamente, hai dous tipos. A IA feble, que é específica, e a IA forte, que sería xeral. E ollo, o 100% da intelixencia artificial que existe hoxe en día é IA feble. É dicir, é moi boa en tarefas concretas, pero non ten unha conciencia real. Entón, como funciona? Pois todo se basea nestes tres pilares fundamentais. A percepción é a súa forma de interpretar o mundo. Por exemplo, ao traducir un texto. O razoamento dalle a lóxica para decidir como fai un GPS para calcular a mellor ruta. E a aprendizaxe automática é a que lle permite mellorar co tempo, analizando datos. Cando estas tres áreas se xuntan, o resultado vémolo en todas partes do noso día a día. Por exemplo, en medicina, axuda a detectar enfermedades en probas médicas cunha precisión asombrosa. No transporte, é o cerebro que está detrás dos coches autónomos ou da predicción do tráfico. E no entretemento está detrás das recomendacións de películas ou do deseño de videoxogos. A idea principal é que a IA sexa unha ferramenta que complemente o traballo humano. O que nos deixa coa gran pregunta no aire: chegaremos a crear unha IA forte algún día?